cambios que son necesarios, porque efectivamente, como vostede dicía, hai leis abondo e, de feito, o ano pasado, o ano anterior, en 2014, tivemos a debate a lei de accesibilidade e, sin embargo, realmente, cando xa hai unha que é a LISMI, que pues, ten moitísimos anos, realmente non se están a cumplir o asunto das barreiras arquitectónicas. Comentaba vostede a problemática en torno aos vestuarios. Eu precisamente iba a preguntar por isto, si nas dependencias dos diferentes lugares os que foron, os nos que fan actividades deportivas teñen bastantes ou poucos problemas de acceso tanto ás pistas deportivas como ás instalacións en sí, e que, o sea, si hai reclamación, si se atenderon e que habería que facer para solventalas. Despois, imagino que, pues, que recibirán, aparte destes problemas, moitos outros, porque o contacto diario que teñen coas familias, pois, imagino, propiciará non a denuncia habitual, e que imagino que estará relacionada non só coa accesibilidade, senón con moitos outros problemas, como pode ser o acceso precisamente a materiais deportivos. Facía vostede referencia ás cadeiras de rodas. A mí me gustaría saber si as cadeiras que teñen, porque claro, non será o mesmo un adulto que xa terá unha cadeira adaptada a sí mesmo que no caso dos nenos e das nenas, e gustaríame saber si son compartidas no caso dos nenos e as nenas, que requisitos se pon para esa compra, a través de como, o sea, de que mecanismo se fai, e que axudas necesitarían pues, para que fose viable, pues, para ou máis accesible para maior número de nenos e nenas. Non sei se teñen problemas vostedes co acceso ou se en todos os nenos e nenas que queren acceder a ese deporte son acollidos porque hai suficientes plazas ou matrículas para poder atendelas. Despois, na relación que teñen, bueno, co tema da preparación física, da educación física nos colexios, non sei se en algún momento tamén se puseron en contacto coas AMPAs, que relación hai con eso, se solventou algún problema dos que teñen denunciado, ou cale a problemática para que a día de hoxe, como vostede facía referencia, na maior parte dos colexios existan todavía problemas para poder facer unha educación inclusiva. Vimos de ter unha comparecencia aquí dun clube de baloncesto, no que se fai pues, unha actividade inclusiva con persoas con diversos tipos de diversidade funcional ou cognitiva, e persoas que practican de maneira normal o este mismo deporte. Non sei si vostede cree que o modelo claro que hai que camiñar sería precisamente a inclusión, e dicir que todo tipo de persoas poidesen facer participar nas mesmas categorías e competir nas mesmas categorías deportivas independentemente do tipo de diversidade funcional ou cognitiva que teñan, e que adaptacións serían necesarias neste sentido. E creo que non me queda así moito máis relativo a súa comparecencia. Nada máis, outra vez darlle as gracias e felicitalos tamén pois, polo traballo que fan de cara á inclusión coas persoas con diversidade no deporte. Gracias, señora Solla. Grupo Parlamentario do BNG, señora Dan, ten vostede a palabra. Sí, moitas grazas, e bueno, tamén súmome os parabéns tanto polo traballo que realizan diariamente, que é importante, como na exposición, que bueno, foi pues, moi concreta, moi estructurada, e tomamos nota respecto de bueno, cuestións fundamentais como pode ser o da accesibilidade. É certo que nos debatimos aquí unha lei de accesibilidade na que fixemos fincapé pues, en temas como os aseos, en temas, bueno, o tema de viaxar, dos hotéis. Ao final, creo que primou, vamos a decir, un espírito igual un pouco máis mercantilista de aforro de costes, non? E non de aquilo que está correcto para unha persoa con diversidade funcional está correcto para todo o mundo, non? Que sería un pouco axioma desde o que teríamos que partir, pero creo que vamos camiñando, non? Ainda que se xa bastante de forma lenta, e sí que se deron algúns pasos importantes, non? No ámbito do deporte, e antes tamén o comentábamos co anterior comparecente, se cadra un dos aspectos fundamentais, bueno, a mí parece, cando estamos falando de nenos e nenas, porque eu que considero que é unha mágoa que se vexa o deporte sempre no ámbito da competitividade e non no ámbito da realización da vida, de outros valores que efectivamente...